Un dos obxectivos principais do modelo de cidade de Pontevedra sempre foi que os máis pequenos tivesen autonomía e gañasen en calidade de vida. Para demostralo naceu esta iniciativa. O concurso da cidade en imaxes pretendía mostrar a través de fotografías como viven os nenos e nenas no espazo público. Lo que buscábamos es entender esta ciudad que tenemos tan accesible para todos y sobre todo como un tablero de juego para los niños que se apropian de la ciudad con total tranquilidad, sin necesidad de asustarse por un coche que pueda venir y bueno, con esa naturalidad que creo que muy pocas ciudades por el momento pueden disfrutar, ¿no? Gústame moitísimo, creo que é unha boísima medida, é unha maneira de mostrar o que é o noso modelo de cidade, además enfocado a facilidade que ten os nenos hoxe por hoxe en poder xogar na rúa en Pontevedra. Na iniciativa participaron tanto fotógrafos afeccionados como profesionais. O gañador foi el, Carlos. Carlos, el protagonista, le gusta el fútbol, donde vamos, vamos con la pelota, siempre le estoy haciendo fotos y al leer las bases lo vi clarísimo. Benito Corval y Carlos. Le engañé con lo de la Play, vinimos un día y hicimos la foto. Pero bien, o sea, todo rodado, muy bien. Tralo éxito desta primeira edición, a organización espera que veñan moitas máis. Iso si, os que se queiran presentar deberán ter coidado co que se promete. Les prometí que si ganábamos comprábamos una Play, que fue un gran error para la economía familiar, no lo miré bien. A exposición cos tres mellores traballos pode visitarse xa na Praza de Ourense de Pontevedra.